Pontevedra traslada á Xunta de Galicia as denuncias dos veciños de Lourizán polos excesos de ruido na fábrica de Ence. O concelleiro de Urbanismo explicou que a recepción destas queixas é constante. Lembrarvos que os parámetros límites que se consideran son 70 decibelios ambientais para os ruidos diurnos e 60 decibelios para os nocturnos. Convido a quen queira pasarse pola zona de Lourizán a que estea un anaco ali e veremos se efectivamente son 60, son 70 ou son incluso máis os ruidos que a veciñanza de Lourizán ten que soportar desta fábrica que ten esta concesión irregular. O último informe elaborado polos técnicos municipais conclúe que o Concello non ten os equipamentos necesarios para realizar estas medicións pola cantidade de ruidos que hai na zona, mesmo alleos á actividade da fábrica. Por iso, o Goberno local reclama a intervención da Xunta, xa que, ademais, Ence ten carácter supramunicipal. A técnica municipal di que non temos capacidade para medilo e que, ademais, isto está suxeito a un carácter supramunicipal, que non é ao Concello a quen lle compete facer esta medición e por iso remitimos este expediente á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para que sexan eles quen lle dea continuidade a este expediente. O que tamén sinala o documento técnico é un incremento das denuncias dende as obras que se realizaron en Ence no 2018. O maior incremento das denuncias que tivo lugar a partir da modificación que se fixo na fábrica de Ence no ano 2018, unha obra que se fixo sen licenza municipal, efectivamente, porque non compre de licencia municipal, porque isto está suxeito a un plan de incidencia supramunicipal. Ademais, Ouviña destacou que malia que a prórroga da concesión da factoría estaba vinculada á diminución dos ruidos, as queixas veciñais non deixaron de aumentar. Tamén se di que non nos consta que tras numerosas visitas de inspección ao recinto fabril existan novas pantallas vexetais significativas que aminoren a contaminación acústica ou que se puxeran en práctica estas medidas que se decía que se ian a poñer. O expediente trasladado á Xunta inclúe denuncias acumuladas durante os anos 2018, 2019 e 2020, ademais das máis recentes.